Que estúpido é. O noso señor Hades encóntrase nun lugar onde ningún mortal pode chegar. Pandora, debémoscho a ti. Iso compráceche, non? Podes agradecérnolo, Pandora. Levantaremos unha barreira arredor do castelo de Hades. Trátase dos mesmos cabaleiros de Atenea que se viron completamente indefensos contra nós na Guerra Santa de hai 200 anos. Pero desta vez debíamos divertirnos a conta deles tanto como poidamos. Estásme sermonando, Himnos. Simplemente non me gusta xogar sucio como adoitas facer ti. Isto non é máis que un xogo. Os seres humanos non son máis que pezas de xadrez. Non hai nada que temer. Bastará cunha intervención nosa á última hora para poñelo todo no seu sitio. Aínda lle queda algunha impureza na alma, como consecuencia do tempo que pasou xunto a Atenea e Pegaso. És un mortal ben estúpido. Segues sen comprender lo poderosos que somos os deuses. É por iso que vas presenciar unha fracción do noso poder. Este é un sendeiro reservado aos deuses. Se un mortal ousase pisalo, sería esnaquizado. E os seus restos sairían despedidos en todas as direccións. Nin sequera és digno de que acabe contigo coas miñas propias mans. Así é como salváchelo teu discípulo da terrible providencia. Pero de verdade pensabas que uns poucos talismáns antigos ian afectarme a min, Thanatos? Esta vez asegurareime de aniquilar os vosos corpos e as vosas almas no sendeiro dos deuses!